iniciativa vos van a explicar máis polo miúdo o que é por Eneste Ourense, que xa puxeron a andar a súa asociación, que xa buscaron local e que necesitan o apoio das administracións públicas, sobre todo este primeiro ano, posto que as subvencións que estaban organizadas e adjudicadas desde as administracións públicas xa foron adjudicadas a esa outra asociación. Aí é un pouco no que entra o Concello de Barbarás. Queremos de forma simbólica participar no apoio desta nova asociación aportando unha cantidade que creo que é simbólica máis que vai a solucionar os problemas reais que eles teñen, pero queremos participar e tamén visibilizar en toda a provincia de Ourense a problemática que teñen os pacientes do trastorno do espectro autista. Manuel, lo vai a explicar. Bueno, pois, bons días, gracias por estar aquí. Pois nada, levamos desde a última vez que estamos aquí, pois nada, unha roda de prensa que fai no mes de febreiro, pois sentos-nos todo moi difícil. A verdade que temos que sortear moitos baratos para poder chegar a onde estamos agora, que ainda nos quedan moitos por sortear, pero bueno, a nosa meta que estaba no 1 de setembro, que cando temos que empezar a prestar terapia, pero a 30 de xulio, Autismo Ourense botamos aos fillos, pois xa temos un pouquinho máis encaminhada que daquela venda, non? Que estamos facendo? Bueno, pois, en principio, pedimos ajuda a todas as administracións públicas, estamos en negociacións con prácticamente todas, con Xunta, con Concello e o LUS, que é a Deputación. Veremos a ver o que comunicaremos que vai a ser, porque non podemos comunicar nada efectivo, pero é nada.